A Xunta de Galicia porá fin a unha bella reclamación da Confraría de Pescadores da Pobra de cara a mellorar a produtividade dos bancos marisqueiros do areal de Raposiños. Farao a través dun estudo para a remodelación do acceso ao peirao comercial e a ampliación do atraque no porto da localidade. A proposta foi debatida no Parlamento, na Comisión de Pesca, a solicitude do Bloque Nacionalista Galego, que conseguiu o respaldo unánime do resto de forzas, tanto Partido Popular como Partido Socialista, para levala adiante. O prazo de execución dos estudos e a redacción deste proxecto é de 19 meses, e de levarse adiante as obras suporían un investimento aproximado superior aos 7 millóns de euros. E de cara aos orzamentos que van a entrar moi pronto, en breves datas, no Parlamento, estaremos en riba deste tema. Igual que de outros, pero en concreto estaremos en riba deste tema, porque é un acordo aprobado unánimemente a iniciativa do Bloque Nacionalista Galego e entendemos que é unha necesidade despois de hai máis de 20 anos que está construído o Porto Comercial da Pobra. E máis, nós entendemos que é hora de que se lle den solucións. Dende o BNG criticaron a falla de resposta por parte do Goberno da Xunta nestes anos, a pesar das reiteradas solicitudes por parte do Pósito pobrense. Todos estes anos, a Confraría da Pobra, a través dos distintos patróns maiores que houbo, se cansaron de pedir a uns e a outros que era o tema das correntes, que non consideran que a dinámica das correntes se cambiou precisamente pola construción do peirao comercial, se cansaron de pedir solucións a uns e a outros. Non só as pediron, sino que incluso houbo moitos cargos moi atrevidos, moi ousados do Partido Popular que as prometeron unha e outra vez. Entre eles o anterior presidente de Portos e, como non, a conselleira de Mar, Rosa Quintana.